Os noieses dispoñen dunhas instalacións deportivas renovadas grazas ás melloras acometidas no campo de fútbol Julio Mato. O Concello destinou máis de 60.000 euros a executar unha serie de melloras. A principal é a instalación dunha bomba de calor que permitirá un importante aforro enerxético. A obra principal que se levou a cabo foi a instalación dunha aerotermia que permite a reducción, digamos, do coste que se estaba levando a cabo, digamos, no quecemento da auga para os vestuarios. Antes utilizábase un mecanismo eléctrico porque se deixou pudrir o sistema de placas solares que había instalado. De feito, houve que retiralo porque estaba nun estado lamentable e se estaba tirando do sistema eléctrico. Para iso recorreuse a unha subvención da Xunta de Galicia por importe de 30.000 euros para, bueno, que tamén englobou, digamos, que a instalación da aerotermia no Agustín Mourís, que xa quedou instalada no mes de xuño. E a partir de aí nos, pois, digamos que fixemos a contratación desta máquina aerotermia. En total foron 30.000 euros para as dúas e aquí gastouse 48.000 euros nesta aerotermia. Ademais da instalación da aerotermia, procedeuse á renovación dos vestiarios que se atopaban en moi mal estado e reparouse parte da cuberta para corrixir os problemas de filtracións. Tamén se modificou e se fixeron melloras nos vestuarios. Era unha demanda tanto dos xogadores como das xogadoras e incluso das súas familias que os estaban vendo pois en un estado moi deteriorado. Con respecto ao atletismo, pois decir que tamén se limpiaron as pistas de atletismo, era unha limpeza que tiña moitísima falta porque levaba moitísimos anos sin facerse e se anclou, por exemplo, a colchoneta de atletismo tamén. Por último, executáronse tamén outras obras menores como a ampliación da cuberta dos bancos.